Turistic, dentro do marco do proxecto Smart PEME, pretende dotar o sector privado adicado ao turismo de ferramentas para competir adecuadamente nun escenario no que o turista conectado é o protagonista. As TIC están a cambiar a cadea de valor do sector, dende a comercialización ata os hábitos de consumo e de compra, que agora, como lles decía, son absolutamente diferentes. Cada vez máis se acude ás redes sociais, ás opinións dos influencers, e deixámonos influenciar pola viralidade dos contidos a hora de seleccionar un destino turístico ou un hotel ou un restaurante ou unha praia ou unha actividade. En primeiro lugar, preténdese a capacitación TIC das empresas turísticas a través da información e asesoramento personalizado. Dende as 6 oficinas que Smart PEME ten na provincia, analizarase a situación da que parten as empresas, plantexarase un plan de mellora e realizarase un acompañamento para a súa implantación. En segundo lugar, establecerase un centro de demostración para a celebración de obradoiros e xornadas sobre solucións innovadoras. Xa no mes de marzo se celebraron obradoiros deste tipo que reuniron a un centenar de persoas. Por último, crearase unha aceleradora para titorizar os proxectos máis destacados. Este proxecto de asesoramento tecnolóxico pretende reforzar o plan estratégico da Deputación para o sector turístico, que conta en Pontevedra con máis de 10.000 empresas, que representan o 34% con respecto ao total de Galicia. No noso plan estratégico de turismo plantexaba a importancia de potenciar todo o que ten que ver coas novas tecnoloxías, coas TICs, como un instrumento imprescindible e fundamental para que o sector turístico da provincia de Pontevedra, que está tendo os datos máis relevantes de toda a súa historia, se poda seguir mantendo. Turistic completarase cunha xornada de turismo tecnolóxico que se celebrará en outubro no Castelo de Soutomaior e cun premio á innovación no sector turístico no que se valorarán sobre todo as prácticas que poidan ser replicadas.